influencias. Aparecen algúns autores que incorporan ás súas obras técnicas e procesos moi renovadores utilizados no século XX. Preocupáronse por renovar a técnica tradicional, renovando os conceptos do tempo e espazo, e o narrador e personaxes. Franz Kafka. Este escritor é un escritor checo. Nas súas obras, as características son: os personaxes están alientados nun mundo agresivo. Isto podémolo ver na súa obra máis representativa, que é A Metamorfose. Outra característica de Franz Kafka é que non hai fronteira clara entre o real e o soñado. Outra influencia é James Joyce, escritor irlandés. Nas súas obras destacan o monólogo interior, pensamento dos personaxes. Un dos libros clave na revolución da novela do siglo XX foi a súa obra Ulises. Outra influencia é Marcel Proust. Este é un escritor francés. Nas súas obras hai características como o tempo lento e a narración demorada. Tamén destaca a análise de sensacións. A súa primeira obra fai unha colección de ensaios e relatos que titula Os placeres e os días. Outra influencia é John Dos Passos. Este é un escritor estadounidense. Asistiu á Universidade de Harvard. Destacan as técnicas procedentes da linguaxe cinematográfica. E a súa primeira novela titúlase Iniciación dun hombre. E por último, William Faulkner, nacido nos Estados Unidos, é un dos maiores innovadores da narrativa do século XX. Nas súas obras non hai linealidade cronolóxica, senón que está chea de rupturas temporais, como a analepse e prolepse. O seu primeiro e único libro de poemas chámase The Marble Faun. Faulkner ganou, entre outros, o Premio Nobel de Literatura en 1949.